Bueno, moi bo día a todas e a todos. Moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa da Xunta de Goberno celebrada no día de hoxe, e sobre todo para dar conta dos asuntos, que fundamentalmente o vamos a centrar en dous asuntos principais. O primeiro deles é o que ten que ver ca aprobación da resolución das axudas en concurrencia competitiva para as entidades que forman parte das reservas da biosfera, das dúas reservas. En total, nesta aprobación que tuvo lugar na Xunta de Goberno, adxudicaronse un total de 110.000 euros, 28 axudas se concederon para a reserva da biosfera de Terras do Miño e 13 para a de reserva dos Ancares. Isto supón un incremento dun 30% como consecuencia da demanda que viñamos tendo estas axudas que oscilan entre os 1.000 e os 7.000 euros. E demostran a implicación que ten esta Deputación como parte fundamental dese órgano de xestión de ambas as dúas reservas. Compre recordar que, ademais, a Deputación de Lugo ven de renovar e aprobar con éxito o plan de xestión tanto das reservas da biosfera de Terras do Miño como a dos Ancares lucenses, o que dá un instrumento para xestionar estas reservas con solvencia durante os próximos 10 anos. Entre algunhas das entidades que recibiron, podo citarvos, por exemplo, para que vexades a diversa índole das entidades que foron beneficiarias, insisto, un total de 43 axudas, optaron entidades como Capaces, que é unha entidade que tamén do ámbito social, que quere facer proxectos de ámbito social vinculados ao medio ambiente, e tamén a entidade da Asociación de Amigos do Patrimonio de Castroverde, para mellorar camiños, rutas e señalética no eido das reservas, como decía. Isto demostra o compromiso desta institución co medio ambiente, pero sobre todo, como en varias ocasións xa nos ten dito incluso a propia UNESCO e distintos organismos que xestionan as reservas, somos unha Deputación que a xestionamos ben, que, como moi ben sabedes, o obxectivo desas reservas é manter un equilibrio entre o desenvolvemento económico e os seus habitantes, os seus veciños e veciñas. Entón, por tanto, incluir as entidades asociativas, contribuir con estes 110.000 euros a sacar proxectos adiante, ademais da inversión directa, o investimento directo que fai a Deputación, creo que é unha cuestión importante. É unha chamada de atención, dende logo, a outras administracións que son xestoras de outros órganos de participación e de outras reservas, pero que levan moitos anos sin actualizar o seu plan de xestión, cos planes de xestións caducados, como pode ser a reserva de Oscos, onde a Xunta de Galicia é quen preside toda a xestión esa reserva, e que leva, que sería así pronto, cun plan de xestión caducado dende fai 2 ou 3 anos, co que poderían perder incluso esa declaración. En segundo lugar, creo que tamén é importante por o colectivo o que vai dirixido, aprobamos unha axuda con Aprevar por importe de 35.000 euros, que é a Asociación de Reparación de Automóviles e de Talleres desta provincia de Lugo, como consecuencia da negativa doutra administración, que é a que ten a competencia en ámbito formativo, como é a Xunta de Galicia, en ofrecer unha formación axeitada aos profesionais dos talleres. Sabemos que os talleres son un ámbito nesta provincia moi amplo, hai máis de 300 asociados a esta entidade, a Aprevar, e incluso teñen certos problemas de relevo xeneracional. Entón, o que se lle planteou no seu día a Xunta de Galicia foi precisamente a posibilidade de deseñar un programa formativo semipresencial polas dificultades que tiñan estes profesionais de poder adquirir coñecementos vinculados nun horario normal. Polo tanto, o que se vai a facer con esta axuda da Deputación, xa que a Xunta dixo que non, é poñer a disposición dos talleres distintas píldoras formativas, digo, de maneira semipresencial, de maneira que, cando rematen as súas duras xornadas laborais, podan ter acceso a esa formación. É necesaria, a tecnoloxía e a innovación avanza na automoción e cada vez é moito máis exixente. Polo tanto, o que se persigue é deseñar esa formación online
que é, digamos que nova, exclusiva para os talleres, e ante esa petición dun colectivo moi amplo desta provincia, o presidente dixo sin pensalo que sí, non? E, polo tanto, bueno, pois, ao longo dos próximos meses, de aquí a final de ano, tamén poderemos, creo que, contribuir ao desenvolvemento económico desta provincia, en actualizar os nosos propietarios de talleres e favorecer de alguna maneira, porque eso sí que é unha problemática moi extendida, no seu relevo xeneracional. E ata aquí, os puntos principais desta Xunta de Goberno. Quedo a vosa disposición por se tedes algunha pregunta. Sí, quería comentar moito de cousas. Falaban estes días tanto o portavoz do Partido Popular como o alcalde de Castro de Rei de que a Diputación non fixera nada para regularizar a parcela en Castro Riberas de Lea onde está proyectado construir o centro de acogida. Preguntarle simplemente se isto é así e tamén se pode confirmar polo menos se o proxecto vai ir para adiante ou non. Bueno, moi ben. En relación ao Centro de Refuxiados de San Rafael, pois me gustaría facer unhas declaracións con certa dureza, xa o adianto, pero é máis do mesmo, non? E para min, o alcalde de Castro de Rei é o responsable último de que o proxecto de San Rafael a día de hoxe non se leve a cabo. E, dende logo, o señor Ameijide é un agitador en horas baixas, como suele ser bastante habitual. A conclusión que un pode sacar de todo isto cada vez que a provincia ten unha oportunidade histórica de ser un referente en algo, no que sexa, en este caso creo que é unha causa bastante xusta, aparece o Partido Popular para paralizalo. Para min son uns cenizos, topamos con el Partido Popular, pero sobre todo son uns mentirosos, porque ahora vou a demostrar que o que dixeron en relación á parcela é mentira, non? De entrada, facías alusión a dous dos políticos que, baixo o meu punto de vista, o meu, insisto, non quero meter aquí a ninguén, teñen o maior sesgo ideolóxico nesta provincia, non? A min non me parece moi ético e moral afirmar, como dixeron estas persoas que se mencionaron, que está máis o arco futuro de persoas que tuveron unha vida traumática e demais. Eso non yo creen ni na súa casa, estas dúas persoas, fundamentalmente porque cando tú fas ese tipo de afirmacións, claro, tes que ter unha credibilidade. Facía 2 días, o Partido Popular desta provincia rasgabas as vestiduras e pedíalle explicacións ao Goberno do Estado porque se trouxeran 120 migrantes a Monterroso. Claro, estos son os mesmos que gobernan en comunidades autónomas e en moitos municipios da man de Vox. E todos sabemos quen é Vox, sabemos que son moi amigos, pero, bueno, a súa postura sobre a inmigración é, cando menos, moi cuestionable, non? Vamos a deixalo aí. Por lo tanto, bueno, a min sorpréndeme que Valado e Ameijide estén nesta tesitura. Non me extraña, porque son probablemente as dúas persoas máis próximas a Vox do Partido Popular nesta provincia que coñezo, seguramente xa máis, pero dende logo é así. Así que non me extraña esa postura. Pero que está claro que eu creo que o señor Valado nunca estuvo de acordo coa construción dese centro de refuxiados, xa o manifestou, xa se lle viu o plumero nunha intervención que tuvo no pleno cando se estaba regularizando a situación parcelaria. Despois tamén me gustaría decir, por aclarar, que o Ministerio de Inclusión, de Inmigracións e de Seguridade Social foi quen tomou a iniciativa. Nós non lle pedimos nada. El considerou, e aparte teño aquí o expediente, o que queira ver pode ver, o Partido Popular non o viu porque non o pediu, que evidentemente tomou a iniciativa porque buscaba varios emplazamentos axitados para a construción de centros de refuxiados, non? E un deles foi Castro, e nós opuxemos a súa total e absoluta disposición. A Diputación fixo absolutamente todos os trámites que lle solicitou o Ministerio, non? Pois hai que escutarlle o señor Ameijide que a Diputación vai perder fondos europeos. Eso non é verdade, en absoluto tampouco. Por esos fondos europeos son fondos Next Generation, dunha convocatoria Next Generation do propio Ministerio, non é da Deputación de Lugo, o sea que volve a mentir. Insisto, a Deputación fixo todos cantos trámites, lle solicitou ao Ministerio, memorándum, valoración do inmoble, cambio de titularidade do ben, o proxecto de segregación e a aprobación dese convenio, non? Por que pensades, isto me dirixo a xente tamén, non? Que o alcalde de Castro de Rei fixo ante estas declaracións? Pois é evidente, excusatio non petita, accusatio manifesta, porque sabía que era o principal responsable desta situación. E sabía que se podía demostrar, e polo tanto xa tuvo que mentir e manipular.
Non é verdade que a Deputación de Lugo non lle remitiu nada ao Concello de Castro de Rei. O que houve aquí é falta de vontade política e moito me temo que presuntamente esa falta de vontade política se traduce nunha utilización torticera dos servizos xurídicos e técnicos aos que fai referencia o propio alcalde de Castro de Rei, porque se lle remite un proxecto de segregación desa parcela co obxecto de declarar a innecesariedade da licencia municipal, porque non é necesario, segundo establece o artigo 150.6b da lei, do texto refundido da lei do solo. Incluso se lle pide máis documentación, se lle complementa máis documentación que se pode demostrar. Hubo varios intentos xa dende aquel 14 do 4 do 2023 de poñernos en contacto e segundo establece despois, pasado 3 meses, a lei de procedimento administrativo, pois se lle pide que emitan un certificado de silencio positivo. Conforme pasou o tempo, non sabemos nada de que foi deso, e nós lle incidimos, inda que obligatoriamente non tiñamos que facelo. Que pasou? Bueno, pois que é evidente que nin contestou, nin se lle esperou. 6 meses despois desa petición, que se pode demostrar que hai oficio, registro de entrada, o poñemos á disposición da prensa, para que a xente o vexa, e a verdad que xa me cansa un pouco toda esta xente mentirosa. Eu creo que se pode facer política desde outros ángulos e con argumentos, pero este, dende logo, non o é. Contesta, 6 meses despois, en outubro, desde maio a outubro, pois pasaron uns cantos meses, dicindo que esa declaración pois, non é outorgable, digamos que non se pode executar ese proxecto porque non van a declarar a innecesariedade da parcela, cando algo que, evidentemente, por lei, se en 3 meses non respostas, pois o hai que conceder. Entón, esa é a realidade do que dice o Partido Popular. A donde chegamos? Pois chegados a este punto, evidentemente a Deputación e o propio presidente non se quedou de mans cruzadas. Estudiamos 2 vías juntamente co Ministerio. Unha delas era acudir á vía contenciosa administrativa para discutir a concesión desa licencia. Que pasa? Que, evidentemente, cando un está suxeito a fondos europeos do propio Ministerio, pois o Ministerio estaba preocupado na capacidade de execución se acudimos á vía administrativa, porque se podría dilatar moito no tempo esa concesión e, polo tanto, se descartou. E cal é a outra opción que se barallou? Pois acudir a unha disposición adicional 10ª do texto refundido da Lei do Solo, que establece que a Administración Xeral do Estado ten a capacidade de declarar de utilidade pública esa parcela e pedir unha licencia nun plazo de 3 meses, o Concello estaría obligado a concedela. Claro, que lle pasa ao Ministerio tamén? Faime moita gracia, en isto sí que fa un inciso, e con isto remato, de que moitas veces o Partido Popular acusa o propio presidente, o Partido Socialista, de ser sectarios, pero é que non nos queda máis remedio, por unha cuestión de descarte. Si cada vez que se vai a facer unha actuación nalgún concello que non sea do Partido Popular temos estos atrancos, bueno, pois evidentemente non nos queda máis remedio que facer actuacións en calquera outro concello desta provincia que non sea nalgún gobernado por o Partido Popular, porque non nos deixan máis opcións. Visto lo visto, retrasos, dilatacións, presuntas dilatacións, a culpa da Diputación, bueno, o que queiran, pero eu podo demostrar absolutamente con fiabilidade, teño o expediente, teño perfectamente estudiado que se houberan querido, este proxecto se estaba executando a día de hoxe. Os feitos me remito, o propio Ministerio licitou a redacción dese proxecto, que evidentemente pasou de 12 a 17 millóns por cuestións que todos sabemos que son cambiantes no precio de mercado de certas cuestións ou nas propias avaliacións. E remato dicindo que, evidentemente, a min me produce unha certa pena de que isto, pois, de momento non se vai a levar a cabo. Non temos a comunicación oficial do propio Ministerio de que isto se fora así, estamos agardando a que chegue, así se comprometeron a facelo, pero dende logo que os árboles, neste caso, non nos deixan ver o bosque, especialmente o señor de Castro de Rei e o señor Ameijide, saben perfectamente que foron cómplices dunha situación, dunha dilatación, e claro, o Ministerio ou un ministro, neste caso unha ministra na actualidade, cando lle veñen con estas cousas que parecen pouco serias, di que evidentemente hai un alcalde, pois neste caso do Partido Popular, que casualidade, que tamén é deputado provincial, e que estou seguro que co paso dos anos todos reflexionamos e nos arrepentimos do que fixemos,
pois lle poña todas as trabas do mundo para poder executar un proxecto de nada máis e nada menos que 17 millóns de euros, que xeraría postos de traballo, que axudaría a fixar poboación, que incluso implicaba tamén o Comité Olímpico Español na creación dunha zona deportiva. Estamos a falar de algo que costaba 17 millóns de euros. Visto o visto, pois, bueno, eu creo que a predisposición do Ministerio sempre foi moi boa, os convenios están firmados, se poden demostrar, os podo enseñar o señor Balado, o señor Ameijide, a quen queiran, non teño ningún problema, incluso os poden pedir que eu lle los mando por correo, non hai ningún problema. O que é verdade que é unha lástima que cada vez que un goberno progresista trata de facer algo nesta provincia, se o Partido Popular, por cuestións partidistas e ideolóxicas, profundamente ideolóxicas, neste caso, paralizan todos os proxectos que levamos a cabo. Este plan especial de dotacións, que se chama, que falan os usos, non? Os pasos que está prevista destinada a esa parcela, eso se tratou? Non, porque é que a nosa interpretación é clara, non é necesario. Non é necesario elaborar un plan de dotacións e usos porque precisamente o uso de todas esas parcelas é claramente no ámbito sociosanitario, polo cal non fai falta tramitar absolutamente nada máis do que xa está tramitado. Iso pasa en todos os concellos, incluso no meu, que eu tamén preguntei aos meus servicios técnicos e xurídicos se iso era así, o mellor é que Castro era especial. Non, a declaración de innecesariedade sí que hai que pedila, pero evidentemente ata aí. Non se viu nunca que ningún concello se opoñera a unha declaración de innecesariedade. E despois o que, claro, o que xenera o propio alcalde de Castro de Rei e o propio Partido Popular é unha desconfianza absoluta en calquera proxecto que se faga aquí, porque, claro, se vimos con dilacións innecesarias, estou contando, eu podo demostrar, a primeira vez que se lle pediu esta cuestión fixos o 14 do 4 de 2023. Contestaron en outubro do ano 23, co cal, bueno, pois houve aí un período, cando se entende en 3 meses pasados, pois ese silencio positivo, co cal, eu non quero pensar mal, eu quero que pensa a xente, quero facela pensar, porque eu creo que merecían esta explicación, merecen pensar, insisto, todo se pode demostrar, e claro, cando un asocia pois inmigración, Partido Popular, Vox, Ameijide, Balado, pois nese cóctel explosivo maravilloso, pois xurden estas, desgraciadamente, estas cuestións, que de entrada non se van a levar a cabo de momento. Entendo polo que diz que hai que esperar esa comunicación do Ministerio, que non se vai levar a cabo polo momento. Non sei, mellor é adiantarse un pouco, pero haberá centro de acollida de producción en Castro Rei algún día. Eu o que sei é que, dende logo, vai haber opcións de desenvolver proxectos importantes nesta provincia. Desbotouna precisamente porque, visto os precedentes que tiñamos que nos estuveron mareando durante 6 meses, pois claro, se volven a facer unha cousa que o declares de utilidade pública e outra que che garanticen que che van a conceder a licencia. Isto, bueno, segundo a análise que tiña feitos técnicos do Ministerio, tiña que ser viable a súa execución para o ano 2026. E se empezamos agora, entre o verán, que se pida licencia, que se falta documentación, porque sabemos que non hai vontade política, e todos sabemos que se non hai vontade política, dificilmente ningún proxecto se vai a levar a cabo. Entón, bueno, pois o desbotou porque el fixo a súa análise espacio-temporal e concluiu que, evidentemente, investir 17 millóns de euros para que chos bloqueen ou chos poñan en xogo ou en dúbida, pois é arriscado, evidentemente, é arriscado. E para min, eso só ten un culpable, que é o Partido Popular, o señor Balado e o señor Ameijide.